Ao redor de 140 bailaríns subiránse ao escenario do Liceo de Noia o domingo día 11 por unha boa causa. O festival benéfico que organiza a Asociación Cultural Kitis Katis busca recadar fondos para a investigación de enfermidades raras a través de entidades como Fundame e ASPOC. Yo como mamá de un niño con una enfermedad rara, pues busco el tener una cura el día de mañana. Sí que es verdad que él tiene un tratamiento y en ese aspecto tiene mucha suerte de tenerlo, pero como padres de niños con alguna enfermedad, pues lo que se busca es eso. Entonces agradecer sobre todo hacer esta donación a la investigación. Estas actividades que canalizan a través de la Asociación Cultural Kitis Katis pues son un éxito y además es algo en lo que se implican todos los niños en todos los ámbitos, ¿no? Con lo cual es interesante, es muy interesante. Decir que gracias a personas como vosotros, pues el año pasado conseguimos llegar a 200.000 euros recaudados y entregados en investigación e inclusión y que seguiremos trabajando pues, con la ayuda de gente que se preste tanto como es el caso de vosotros, ¿no? Ademais de aportar o seu grande area á causa, os asistentes poderán disfrutar do tributo a Gris que están a preparar os alumnos desta academia, que por quinto ano poñen a súa arte ao servizo da solidariedade. Esperamos encher un ano máis, igual que o ano pasado, o Liceo de Noia, un aforo de máximo de 600 persoas que hai que enchelo e agradecer casi un ano despois da última vez que nos reunimos ali, a participación e a acollida que tivemos. Parece que gustou moito o tributo a Queen do ano pasado, entonces este ano volvemos a repetir con tributo, pero nesta ocasión un tributo a Gris, ese grupo que todos os pais deses nenos coñecen, incluso os nenos tamén coñecen, non? Porque atravesa xeracións. As entradas xa están á venda no Liceo cun custo de 4 euros. Tamén se poden realizar donativos ou colaborar coa venda de rifas. Todo o mundo pode xa comprar a súa entrada, que ten un precio de 4 euros na Sociedade Liceo de Noia, e habrá un aforo máximo dunhas 600 persoas. Agardamos este cheo abarrotado e animamos a todo o mundo que queira participar e colaborar con estas asociacións, dando o seu donativo, aínda que non poidan asistir, ou asistindo a disfrutar do espectáculo o domingo, día 11 de xuño, a partir das 6 da tarde na Sociedade Liceo de Noia. O festival do pasado ano conseguiu recadar máis de 2.000 euros que se repartiron entre as súas asociacións.